moi boas. Hoxe imos explorar o futuro da navegación para peóns. E non é ciencia ficción. Imos mergullarnos nunha análise académica que nos pinta un panorama fascinante de cara a onde imos, literalmente, grazas á tecnoloxía. E para empezar, imos poñernos nunha situación que seguro a todos nos soa bastante familiar. Esa sensación, non sé, de ir pola rúa, case como un zombi, coa vista cravada na pantalla do móvil, seguindo ese puntiño azul, sen decatarse de case nada do que pasa ao redor. Pois aí está o miolo da cuestión. A nosa atención queda partida en dous. Por un lado, estamos na rúa, no mundo real, pero a nosa cabeza está noutro sitio, nese mapa digital, nesa frechiña que nos guía. De feito, a investigación sinala 3 problemas principais. O primeiro, o da atención dividida. Claro, se vas mirando o móvil, é máis fácil non ver un coche, un ciclista ou, un farol. O segundo é que perdemos a conciencia do noso contorno, non creamos un mapa mental do sitio. E o terceiro, que é quizáis o máis preocupante, é que a longo prazo isto pode atrofiar o noso sentido da orientación natural, a nosa memoria espacial. Pero ben, abonda de problemas. Pasemos á solución, ou polo menos a unha promesa de solución. E esa promesa ten un nome, realidade aumentada, ou RA, para abreviar. Unha tecnoloxía que podería cambiar por completo as regras do xogo. A ver, por si alguén non o ten claro, que é isto da RA? Pois é sencillo, é unha tecnoloxía que engade capas de información digital ao que vemos. Non é como a realidade virtual que nos mete nun mundo novo. Non. A RA enriquece o mundo que xa temos diante dos ollos. Góstame moito esta analoxía porque o explica de maravilla. É que coa RA é como ter un chef na cociña que che vai sinalando o ingrediente que necesitas xusto cando o necesitas. Deixamos de ler un mapa e empezamos a ver o camiño directamente diante de nós. As indicacións vólvense, intuitivas. Vale, a idea está clara, pero con que dispositivos funciona isto? Imos ver o hardware, os aparellos que fan posible estas experiencias. E claro, como era de esperar, o rei da festa é o smartphone. Mais da metade da investigación, un 57%, centrouse nos móviles. É lóxico, non? É o que levamos todos no peto, o punto de partida máis obvio. Pero aquí ven o dilema. Móviles ou lentes de realidade aumentada? Os móviles, sí, son familiares, pero volvemos o de antes. Hai que suxeitalos, o brazo cansa e a atención divídese. En cambio, as lentes, son outra historia. Mans libres, inversión total. O problema? Pois que aínda teñen un campo de visión algo limitado e, non son tan comuns. E ollo, que isto non é só unha cuestión de comodidade. O tema das mans libres é absolutamente crucial para a accesibilidade. Pensemos en persoas con mobilidade reducida ou con algunha discapacidade visual. Para elas, recibir indicacións sen ter que ocupar as mans non é un luxo, é un salto de xigante na autonomía e seguridade. Moi ben, xa vimos o porqué e o con que. Agora ven o máis chulo. Para min, o como. Como nos amosa a realidade aumentada o camiño a seguir. Aquí, a creatividade dispárase. Porque non todo é ver, aínda que o visual é o principal, claro. Estánse a explorar outras vías. Pensemos en son ou vibracións, unha guía multisensorial. Imaginemos o útil que pode ser isto nunha rúa con moito ruído, ou, de novo, para persoas con problemas de visión. No apartado visual hai como dúas grandes correntes. Por unha banda, temos as típicas flexas flotantes, como nos videoxogos. Son super directas. E pola outra, a idea dun camiño luminoso que aparece debuxado no chan, como se fuese maxia. É máis sutil, máis integrado, cada sistema te o seu, claro. Pero o realmente intelixente non é só decir xira á dereita. O bo da RA é que pode facer máis. Pode, por exemplo, resaltar un edificio histórico ou unha estatua e decir, fíxate nisto. Así non só seguimos un camiño, sino que aprendemos sobre o lugar. E iso, precisamente, axuda a combater ese efecto de que o GPS nos apague o cerebro espacial. Vale, todo isto soa moi ben, moi futurista, pero funciona de verdade? É realmente mellor que a aplicación de mapas de toda a vida? Esa é a pregunta do millón e os investigadores están niso. E a resposta, polo de agora, parece que é un sí. O máis interesante é que a maioría dos estudos, un 71%, non se centran só na parte técnica, en se a frexa cunta ben ou non. Non, céntranse en nós, no factor humano, en como nos afecta. As preguntas que se fan son as importantes. A ver, cústame menos esforzo mental atopar o camiño? Aprendo a ruta de verdade para non necesitar o mapa a próxima vez? Son máis consciente do que me rodea mentres camiño?
se nos fixamos, son xusto as preguntas que atacan os problemas que comentábamos ao principio co GPS tradicional. E os resultados falan por si sós. Esta táboa resúmeo perfectamente. Cando se comparan as lentes de RA cos móviles, as lentes gañan por goleada. Reducen a carga mental, melloran a nosa capacidade de aprender a ruta e fannos estar máis atentos ao noso arredor. Todo apunta a que o futuro da navegación a pé vai pasar por levar unas lentes. E xa para ir rematando, miremos cara adiante. Que nos depara o futuro da navegación con RA? Porque non todo está feito ni moito menos. A evolución da investigación é clarísima. Durante case 10 anos, case todo xiraba arredor dos móviles, pero a partir de 2020 houve un cambio radical. Un boom de estudios con lentes e, sobre todo, cun foco moito maior na experiencia humana. Claro que aínda quedan moitos retos por diante. Para empezar, o hardware. As lentes teñen que ser máis cómodas, máis lixeiras e a batería ten que durar. Logo as interfaces teñen que ser máis intelixentes, adaptarse ao que estamos a facer. E, por suposto, a confianza e a seguridade son clave. E quizáis o máis importante, que pasa se usamos isto todos os días durante anos? Faltan estudos a longo prazo. E con isto rematamos, deixando no aire unha pregunta fundamental. Esta tecnoloxía de realidade aumentada vai nos axudar a recuperar o noso sentido da orientación ou acabará por ser unha correa digital aínda máis sofisticada? O potencial para reconectar co noso contorno é enorme, pero o risco de facernos aínda máis dependentes tamén está aí. A resposta, como casi sempre, non está na tecnoloxía en sí, senón en como decidamos diseñala e usala. Un debate, sin dúbida, fascinante.